Todas estas árbores que vemos marcadas cunha cruz a espada vermella forman parte das miles de árbores que o Celta tallará para a construción do seu complexo comercial e de ocio, o GS 360. A deforestación que implica no Monte Tameiga a talla de todas estas árbores repercutirá directamente nos mananciais de auga das comunidades de augas, dejando sen abastecemento a miles de familias de auga de boca. A devastación que implica a construción dun complexo como este no Monte de Tameiga provocará unha gran fenda no cinturón verde que abastece de oxíxeno a comarca de Vigo. Por unha banda, diminuirase a captura de CO2 a eliminarse a cobertura arbórea e por outra banda, ao instalar un complexo destas características nun monte provocará que miles de persoas se trasladen no seu vehículo particular, xa que non se conta con sistemas de transporte comunitario. Os montes veciñais repercuten directamente na sociedade a través da gran cantidade de servizos ecosistémicos que aportan. É imprescindible cuidar este xeito de xestión, ya que son unha figura de protección ambiental en si mesmos e non debemos permitir a construción deste tipo de complexos nos montes veciñais.